Pois estamos xa na nosa mesa con Kiko Novoa, Leti da Taberna e Guido Álvarez, guía oficial de turismo. Hola, moi boa tarde a todos. Boa tarde. Guido, ven traernos turismo con alma, verdade? Se intenta, se intenta. Porque hoxe a xente ten a percepción moitas veces de que o turismo é un pouco despiadado. Sí, bueno, nese sentido sempre digo que, ademais de guía, eu estudei a carreira de turismo, fixen un par de másters que me deron unha perspectiva global, aparte de vivir no estranxeiro un tempo, vivir distintas experiencias, entón, máis alá de guiar, trato de facer un enfoque do turismo pois fundamentado en toda esa formación que me axudou a ver as problemáticas do fenómeno turístico, como hai que facer para evitar os problemas que existen e que existirán se non se toman medidas para conseguilo. Entón, bueno, aí andamos, levo 10 anos efectivamente como guía oficial de turismo de Galicia, 10 anos como Guido Guía, que é o meu proxecto, como son nas redes. A idea fundamental foi o Lugo menos coñecido, que foi unha base da que logo partiron moitísimas outras cousas, pero a idea fundamental é ensinar o menos coñecido. E tes propostas para hoxe, verdade, deste Lugo menos coñecido? Exactamente, sí. Pois hoxe, bueno, imos falar de 3 puntos que quen me coñece sabe que son fundamentais na miña proposta, que son o barrio do Carme, en Lugo, a arte urbana e a arqueoloxía. Son 3 temas fundamentais para Lugo e que a min, como profesional, pois foron os que me deron a coñecer, no? como guía. O barrio do Carme é onde nacín, de feito, é un barrio que está entre a muralla romana e o río Miño. É un barrio prácticamente rural que está no centro da cidade, así que xa é curioso de por sí. Ali levei a xaponeses, estadounidenses, xente de todo o mundo, tamén xente de Lugo que non o coñecía, porque é unha zona como esquecida da cidade. Foron as antigas hortas dos bispos, hai un parcelario medieval moi ben conservado con muros a xunta seca que son patrimonio da humanidade dende 2018. Naceu San Froilán, que estamos estes días de festas de San Froilán. Pasa o camiño primitivo, a vía romana 19, nace un afluente do Miño, moitísimas cousas ten o barrio do Carme. Por outro lado, arte urbana. En Lugo estamos nun momento dourado, en canto a arte urbana, temos 5 artistas con premios internacionais, máis de 20 artistas en activo na cidade. De feito, a semana que ven fago un paseo guiado que vai ser récord porque van vir máis de 10 deles, é dicir, unha xuntanza de moitos artistas que están sendo recoñecidos a nivel internacional, a nivel nacional tamén. Bueno, Lugo está cheo de murais por todos lados, coa característica de que, ao ser os artistas da cidade, máis alá das obras que lles piden, tamén pintan eles por libre, e iso é maravilloso, porque pintan, por exemplo, Diego As, que gañou o premio ao mellor mural do mundo, pintan moitas veces a familiares seus, a xente coñecida. Bueno, ten ese toque fora do encargo, digamos, non? Todos eles, ou mellor dito, a maior parte deles pasaron pola Escola Ramón Falcón de Arte, de Lugo, que é algo que me gusta tamén reivindicar da cidade, non? Porque ao final é unha escola que está sacando talentos xa non só no grafiti e no muralismo, sino na fotografía, no deseño gráfico, en tantas disciplinas que, bueno, algo maravilloso. Mira, Guido, estamos a ver unhas imaxes dun conxunto arqueolóxico do que tamén queres falar. Exactamente, e que quería falar da arqueoloxía en xeral, non? Porque a arqueoloxía en Lugo é un tema que dá para moitísimo, cada pouco que se investiga atópase cousas, pero quería falar especialmente do conxunto arqueolóxico de Adai, que está nunha das 50 e pico parroquias rurais que ten Lugo, que se corresponde, por certo, co número de castros identificados que hai, segundo un mapa de Xavier Moure, que é un gran investigador do mundo prerromano en Galicia. Aí en Adai hai un conxunto arqueolóxico, bueno, pues que hai un altar prehistórico, hai un dolmen, hai distintos elementos que se están investigando cada verán. De feito, teño un bo amigo do colexio, Brais, que participa destas investigacións. E para min un exemplo pois, do que é Lugo, no? Desa investigación histórica da cidade máis antiga de Galicia, de como podemos liderar nese aspecto a nivel galego, no? A nivel histórico, arqueolóxico. Non quería esquecer, pois, para señor. Isto, sí. Que ben fala Guido, aprender un pouco, Kiko, dale un aplauso a Guido, que maravilla. Que ruta nos fixo por Lugo, maravilloso. Que é un fenómeno, Guido. Sí. Que se poden seguir polas redes sociais, que é un descubrimento sempre. Tens que saber, Kiko Leti, que isto vai entrar todo no exame que vamos a facer ao final do programa. Vale, perfecto. O barrio do Carme é o importante. Viámoslo antes, esta tarde imos falar dos nosos pazos.